Teño a tradición de facer o bizcocho para o meu neto desde que entrou no Deportivo, fai agora 9 anos. Empezamos a leválo aos torneos porque os nenos eran pequeniños e cando salían tiñan fame e non lles deixaban comer nin chocolate nin nada. Entonces, un pouco ás escondidas dábamos un trociño. E nada, despois collemos a costumbre de leválo sempre ao cabalo partido, pois repartíallelo aos torneos, aos partidos, a onde íbamos, a Alemania, a Suíza, fóramos a Barcelona, a Teruel, a Valencia, e levábamolo sempre. Fágol por, non sei, collín a costumbre e agora non podo ir ao fútbol sin levar o bizcocho. Pois isto foi un regalo dos padres e do equipo dos chavales que me fixeron tamén por acompañálos sempre e levárselo o bizcocho. Estou encantada con eles, e Iker igual, aprecia moito todos os compañeiros. Xa está o bizcocho feito, o poño no papel, o poño na bolsa e nada, marchamos para o campo a repartilo. Hola, abuela. Hola. Podo ser o que máis comín desto, verdad? Desde infantiles. Ai, bueno, sí. Levo comendo desde infantiles. Muchas gracias. La abuela. Sí que es al final, ¿no? Está en casa. Mi nieto para mí significa mucho y que esté en el Deportivo me alegra un montón. Estoy súper contenta y le quiero mucho.